uns eidos concretos estamos dándolle continuidade e novas líneas de traballo que vamos a iniciar no respecto á transparencia, non só con medidas concretas sobre medidas anticorrupción e regeneración democrática, como xa vos coñecedes, intentar regular os lobbies, o que serían a Fiscalía Anticorrupción, a Fiscalía Anticorrupción que o Partido Popular votou sempre en contra nesta Cámara, tamén a Oficina Antifraude ou Anticorrupción, que tamén propuxo o noso grupo e que foi votada en contra do Partido Popular, e só se entenden que se voten en contra destas medidas, igual que a independencia do Poder Judicial e outra serie de cuestións que viñemos propoñendo e preguntando, pois un partido que non soamente está xa condenado por corrupción, senón que sigue querendo perpetuar a corrupción como forma de goberno e soamente votan en contra destas medidas os corruptos, igual que só poden estar en contra das medidas e das políticas concretas a favor da transparencia que non quere ter unha xestión de goberno transparente. E, de feito, temos xa casos concretos que evidencian e que só o Partido Popular se adica, como se leva tan marca a transparencia, predicar e non dar exemplo. Poñeremos casos concretos do señor Feijóo e despois só reaccionan ou fan algo cando a oposición, neste caso como se veu co noso grupo con iniciativas, lle metemos o dedo no ollo, entón, ante que se destapan as súas vergonzas cara á cidadanía que se indigna con este tipo de prácticas despois de todos estes anos da anterior legislatura de M. Rajoy e estes 2 anos onde conseguimos votalos do goberno por corruptos, pois que intentan tapar as miserias da súa práctica de goberno e da súa xestión habitual. Por iso, nós onte recibimos con sorpresa, aínda que de maneira, satisfeitos, pois o cambio de rumbo do goberno de Feijóo nos referente a un caso concreto que rexistramos unha iniciativa fai menos dun mes cunha proposta concreta, pero na cal denunciábamos estes bandazos do presidente da Xunta cando el baseou a súa campaña electoral no ano 2009 na denuncia de espilfarro dos supostos coches de luxo e soldos dos conselleiros e de cargos dos chiringuitos do bipartito, igual que cando denunciaba os supostos viaxes do presidente da Xunta cunha campaña moi agresiva nos medios para chegar á presidencia da Xunta, pero despois vemos que o señor Feijóo que aproveitou ese malestar da cidadanía que non mudou con respecto aos soldos astronómicos e que moitas veces non son nin coñecidos de maneira transparente como eles mesmos din que fan, pois nos enteramos que o seu partido, o propio Feijóo, quería aprobar os orzamentos da Deputación de Lugo co apoio do ex-socialista non adscrito xa ao Partido Socialista Manuel Martínez, cun salario superior aos 71.000 euros, que era casi o mesmo que cobraba o propio presidente da Xunta, e que, ademais, era darlle 2 soldos máis, a parte do seu soldo como alcalde de Becerreá, e argumentaban de maneira esperpéntica que ese soldo de suplusa non tiña que ser obligatorio, porque senón non podería funcionar, cando decimos que Manuel Martínez, como recollemos na iniciativa, pois xa cobraba 40.000 euros e que tiña outro salario aprobado como deputado non adscrito de 50.000 euros, e esos son, para nós, excusas para poder colocar unha rede de clientela política e poder sacar algún tipo de rédito que nós, dende logo, condenamos. E cal foi a nosa sorpresa cando introducimos esta cuestión no pleno para a Xunta de Voceiros do martes e despois temos que preparalo para a próxima semana? Pois nos enteramos pola prensa que Martínez se queda sin os seus soldos millonarios porque o PP dá marcha atrás. Que casualidade que a iniciativa de En Marea entón deciden pasar pola abstención no caso da aprobación dos orzamentos da Deputación Provincial. Xa decimos que nos alegramos da noticia, nos alegramos que iniciativas deste tipo lle fagan recular ao Partido Popular cando lle metemos o dedo no ollo, o que nos avergonza é que sigan intentando colar este tipo de cuestións á cidadanía e a todos nós. Nos, de feito, a nosa proposta se baseaba, aínda que a coñeceredes o próximo pleno, e a ver que vota o Partido Popular, é realizar un estudo que analice o actual esquema retributivo dos responsables públicos galegos e, en segundo lugar, realizar unha proposta que amose un compromiso real para establecer unha política retributiva máis transparente e coherente co fin de reducir o gasto total en soldos públicos.
A parte disto, nos estivemos tamén defendendo na Comisión 1, cando compareceu o responsable da acción institucional da Xunta, para dar contas das viaxes do Goberno e dos altos cargos, que non existía información na web de transparencia. O sea, os da transparencia e os do bo goberno non tiñan publicados o desglose dos gastos, nin siquiera do propio presidente, cando además é a súa obrigación, porque, según a transparencia parlamentaria, o goberno galego ten que comparecer no Parlamento, querían, como decir, que comparecían con esta intervención, e deberían explicar os obxectivos, a axenda e os resultados das viaxes institucionais realizadas fora do territorio do Estado español. Realmente, nós non temos o desglose do que gastan os membros do Goberno e, sobre todo, nos preocupa que non coñecemos os resultados concretos, digan o que digan, das súas actividades, e algo que nos xera a gran parte dos cidadáns e cidadanas de Galicia gran malestar despois do que viveu este país. Entón, nos traemos e temos as contías e a información que hai na web da Xunta, rexistramos baterías de preguntas en concreto, tanto cando se deu esta comparecencia como agora mesmo esta semana volvemos a registrar, pois preguntando en concreto precisamente polas cuantías, polo desglose e polos obxectivos acadados dos viaxes, porque seguimos sin ter información colgada na plataforma, na web de transparencia, que supostamente é a súa obrigación cumplir. E repito, neste caso o señor Feijóo tamén acusaba ao expresidente da Xunta de algo e ora el fai exactamente o mesmo que criticaba, como no caso de Manuel Martínez. Reculando, repito, porque ante o medo de que se descubran as cousas que fan por detrás e que pretenden que non nos enteremos. Despois tamén, outra liña de traballo que queremos facer é con respecto a moitas veces que a Xunta explique por que toma determinadas decisións, porque vimos de coñecer un caso sobre pola coordinadora dos parques eólicos de Ordes, donde faltaba moita información do que sería a concesión destes parques, que se implantaran novos parques eólicos na comarca de Ordes, que xerou moita alarma e que foi denunciada pola coordinadora contra a implantación de parques eólicos. Nos parece grave, sobre todo porque a Consellería de Economía e Emprego non estaban escoitando os concellos que estaban pedindo información e que, ademais, non estaban tendo facilidades para ter acceso a información, algo que nos parece inaceptable, que non se estaba cumplindo o trámite de información pública e transparencia por parte de Industria, e que, ademais, eso sería a súa obriga para poder informar aos cidadáns da comarca sobre estas accións. Entón, nos llevamos a preguntar tamén á Xunta se lles parece que esta é unha forma de xestionar que se caracterice pola opacidade e falta de transparencia, que si pode xerar confianza na cidadanía, bloqueando de xeito constante o dereito á información de todos os veciños e veciñas. E hoxe tamén, por último, viñemos de registrar nesta mesma liña e no referente aos viaxes unha iniciativa tamén para que o Parlamento de Galicia insta a Xunta para que publiquen e actualicen na súa web, precisamente no apartado destinado á transparencia, pois o que vos comentábamos antes, o gasto das viaxes realizadas fora do territorio do Estado, polos altos cargos, conselleiros, presidente, e que se inscrúa a descripción do gastado en transporte, aloxamento e manutención, así como a súa composición exacta da comitiva. Aínda que, repito, creo que isto é fundamental porque é un exercicio de transparencia e, además, é un compromiso que teñen, é regulado e, ademais, que daría moita tranquilidade aos cidadáns despois do festival que protagonizou precisamente o Partido Popular por todo o Estado e en moitos concellos. Entón, creemos que son medidas en positivo, que axudan a todos os galegos e galegas a poder confiar nas institucións, en confiar nos gobernos, que hai que cumplir a lei nestes eidos despois de que sigue sendo a corrupción a segunda preocupación dos cidadáns según o CIS, despois do desemprego. Entón, polo tanto, non hai excusas para facelo, e, aínda que agradecemos o recule do Partido Popular, esperamos que non teñamos que volver a meter o dedo no ollo, e senón estaremos aquí para facelo, para que cumplan co prometido, que sean exemplares e que poidamos sentirnos orgullosos das institucións e que se cumpla a lei. Porque en política non todo vale e, ademais, a hemeroteca nos recorda o que prometemos e despois nos amosa o que facemos. E, dende logo, nós temos claro as líneas que vamos a seguir, que a Xunta ten que ser transparente e ten que ser exemplar na súa toma de decisión, ten que explicar os motivos das súas decisións e ten que cumplir todos as premisas que a cidadanía reclama de transparencia, de coñecemento, de información
e nas limitacións salariais, independentemente despois do que se regule nos órganos pertinentes, ten que coñecerse porque se toman determinadas decisións e ser exemplares cando hai moita xente que sigue pasando mal cada vez con soldos máis precarios e os cargos públicos temos que ser exemplares nisto. Sí, estas son a información das contías globais orzamentadas de indemnizacións por razón de servizo que publica a Xunta polos viaxes que foi o que dou conta o director xeral, creo que é, de Relacións Institucionais. Pero nós o que lle pedimos é o desglose de canto se cobran de dietas, canto cobran de viaxe, de manutención, de alosamento, porque é a súa obriga e non o están desglosando. E, ademais, tampouco están explicando como beneficia aos galegos e galegas estas viaxes e cales son os obxectivos concretos, porque falan que van a buscar contratos para as empresas galegas, que van a establecer transaccións comerciais, que van a abrir oportunidades, pero que despois non vemos que se concretan, como cando prometeron os buques de Pemex e despois se quedaron polo camiño e sabemos de viaxes por aí a Israel, a Alemania, a Brasil, a un montón de sitios e non se concretan eses contratos nin esas cuestións que din que consiguen e que publicitan a bombo e platillo. E nós nos alegraría que realmente os conseguiran porque sería ben para todos os galegos e galegas. Entón, moita xente, inclusive, por exemplo, traballadores da CETAG, dos novos investigadores descoñecían absolutamente viaxes de conde e incluso de superiores xerárquicos deles a certos países supuestamente para líneas de traballo para eles mesmos, o cal nos parece, non sei, un tanto inverosímil, non? Eso podémoslo estender a moitísimas administracións, a todas as consellerías e a moitos casos que intentaremos ir analizando e traendo propostas e informando sobre estas cuestións para que se fagan ben.